Ola, estamos hoxe aquí en Boiro. Intentamos aprender a facer audiovisuais cos mellores directores de Galicia e o noso empeño era facer un pequeno vídeo, pero a tecnoloxía xogounos unha mala pasada. E ao final, despois de gravar no mercado cunhas magníficas mulleres que nos falaron dos traballos que facían, do valor do traballo das mulleres peixeiras, da tradición familiar neste traballo e do que lles gustou, aínda que sexa duro, encontrámonos con que non puidemos sincronizar o son. Así que aquí vos dixemos estas imaxes do mercado, das mulleres, das súas facias que representan o traballo da muller do mar. Esperamos que vos guste e os dixemos sin constancia a súa reivindicación, a compra nos mercados locais. Buenos días, como te chamas? Irene. O teu fillo, como antes dixeches, se dedica a este oficio. Sí, Desde moi pequeno xa quería, non? sí. E que fai neste oficio? Vende ao público limpo o pescado, porque a xente o pescado quere todo limpo, mientras que ten unha persona para limpalo, pero bueno, ele tamén vende. E vai á lonja a compralo tamén. Por que te dedicas a este oficio? La verdad que non sei, cuadrou. Te gusta a vida relacionada co mar? Sí. Con mar e que xente. A xente di que este oficio é para mulleres. Ti que opinas disso? Este oficio pode me guste a relación de, bueno, que sepa do que estás traballando. É profesión. E ahora igual. E tamén din que fai anos a maioría eran mulleres que traballaban neste oficio. Porque normalmente daquela os homens eran os que pescaban e as mulleres eran as que vendían. Era o negocio familiar. Xa non teño máis